El primero en hablar era el alcalde de Ourense. De que vou facer todo o esforzo posible para dicirlle a cada veciño, a cada veciña, o que nos estamos a xugar en Ourense. Dicía Rubalcaba, fai 2 semanas, en Ourense, que nos estamos a xugar o ave ou a gaviota. El secretario del PSDG hacía referencia a los presupuestos de la Xunta. Inversión para Coruña, 270 millóns de euros. Sábado pasado. Inversión para Pontevedra, 230 millóns de euros. Inversión para Lugo, 175 millóns de euros. Inversión para Ourense, 90 millóns de euros. Y Laura Seara ponía el broche. E nos crecemos cun proxecto que ten un nome moi claro, un nome e un apelido moi claro, que se chama Estado de Benestar. Temos un proxecto que se chama Sanidade Pública e de Calidade. Temos un proxecto que se chama Educación Pública para todos e para todas. E que temos enfrente? Enfrente temos a nada, moito peor que a nada. Temos o home das tixeiras, os homes das tixeiras.